Este é un asunto doméstico de vital importancia. Como colocar as cousas no lavalouzas, porque ao final acabamos todos facendo mal, perdemos cartos, porque pérdese moita enerxía, que por o lavalouzas custa cartos, e logo sacamos a louza pois con suciedade. Hoxe imos tratar de resolvelo con Isa Villanueva. Tendrás que lavar los platos. Todos os días, a verdad, a mellor compra que fixen na miña vida. O lavabaixelas é un bo invento porque quita moito traballo. E algunha vez metemos algo no lavabaixelas que non deberamos? A cuchara de madeira, penso que non debía metela, pero non teño problemas. Os accesorios da aspiradora quedaron fragantes. As sarténs únicamente, que despois as cousas péganse e tal, e non debería, pero... De momento nada, pero calquer día meto os fillos, que se limpien, a ver se salen brillantes. E temos algún cuidado especial co lavabaixelas? Sí, o que as copas, por exemplo, non poden ir na lavabaixelas, entón lavas a mão. Bueno, que estábamos aquí, Isa, falando xa rematar o vídeo. A ver, que me estabas contando do teu home, Isa? Aquí que non hai segredos para vos. Non hai, dixen eu, a ver se hoxe me ve o meu home programa, porque a ver se entra... É que el enche o lavalouzas así arreo, a granel, sin ter nada en conta estes... Claro, porque que o primeiro que temos que ter en conta ao falar do lavalouzas e ordenar as cousiñas aquí dentro. Claro, a ver, que isto non é un almacén. É o que lle digo sempre, non é un almacén, non é meter aí, notan, que hai que ir cun pouquiño de cabeza, como se fora o Tetris. Hai que ir un cabeciña, efectivamente. Ese xogo de cando éramos pequenos. Organizando ben o Tetris. Claro. Por iso, a ver, se che parece, empezamos cos cubertos. É dicir, que hai que ter en conta. Mirade, se utilizamos o cestiño este que traen os lavalouzas aquí, a ver, que hai que ter en conta nos cubertos. Non ves que temos garfos, culleres, tal, os coitelos van pa baixo, porque isto despois... Pa baixo? Hai o metos pa arriba? Pa baixo, e nunca te cortas. O cullelos non te pinchas así. Ah, pois ahora que o dis... Porque, a ver, a min pásame, ás veces despois poño máis recollelo e cas presas e digo, jolín, sempre, pois claro... sí que algunha vez me pincho, ten razón. Entón, eu os cubiertos sempre os poño pa baixo, e despois o resto sí que xa pode ir pa arriba. Eu aquí, que truquiño uso? Quero dicir eu, non puñer ao millor todas as culleres xuntas, porque claro, no momento en que se solapen así, isto non queda ben limpo, Vale. Aquí temos que poñer as cousiñas que corra o aire, como soy dicir, que corra o aire, e iso para que a auga, cando pase, limpe mellor. Entón, eu aquí é iso, procuro poñer cucharilla, cuberto, culler, é que as unha distancia. Claro. Veña, pois seguimos. Tixolas e potas, que facemos? Tixolas e potas, señores, a ver, isto vai abaixo, isto vai po meu home. Pa baixo? Claro. Vale. As cousas grandes, voluminosas, van na parte de abaixo. E na de riba, no cestiño de riba, poñemos o menudeo aquí, os vasos, as copas, os tazóns do leite, hasta todo eso vai arriba. Algúnha culler longa que tes que non sexa de madeira, este é outro truco, non botemos a madeiriña, porque isto ao final estropeas, a madeira non lava louzas. A madeira sempre a man, como xa explicamos algunha vez tamén. Despois lávala no fregadeiro. Entón, vai o grande todo abaixo, volta pa baixo. Claro, date conta, isto, o espiral está abaixo, o que solta auga é para limpar. E as tixolas, igual, volta pa baixo, así todo, bueno, deste lado, o manguiño pa dentro. E que ir facendo cadrar as cousas, sempre, claro, deixando algo de espazo entre elas para que corra a auga e o aire, claro. Volta pa baixo. Despois, un truquiño que temos aquí, así, para poñerlle, mirade, eu con... Sí, o limonciño, o meu amigo limón, cun cacho de limón. E un pouquiño de sal que lle botamos, mira, eu este poño así aquí, nun oquiño do cuberto, onde van os cubertos, e poño aí a lavar. Entón, isto xa te axuda a desinfectar, a quitar graxa tamén, e o cheiro, sobre todo, o resto de alimentos. Despois, outra cousa, ás veces... Creemos todo o que din na televisión, non? Bueno. E velos anuncios. Somos xente confiada. Que si, a veces eses anuncios dos deterxentes e dis, non aclares, boto así. Este xabrón é tan poderoso. Hai que aclarar un pouquiño primeiro. Aclaremos un pouquiño, porque despois ese resto non custa nada. E todo eso vai para o desagüe, e despois non che sae limpa a louza, e dis, de que será? Home, aclara un pouquiño, importante tamén. Bueno, que facemos cos pratos e cas fontes? Esa é outra dúbida. A ver, as fontes
grande, atrás sempre, aquí de primeiros, ves como esta aquí. Se o pos aquí no medio xa che vai limitar moito a capacidade do resto, entón as pezas grandes van ir así, nos extremos e contra os bordes. E despois os pratos, igual todos en liña, a ver, é que non custa nada ser organizadiño, quer dicir, se estás poñendo os de postre, pois xa polos de postre seguidos, e se van estes igual, e caben perfectamente un detrás de outro, mira, perfectamente, claro, se empezamos a embarullar, ti se faz isto, embarullas así, non che vais a ir limpo. Claro, o sea, o truquiño entón para organizar os pratos, cal sería? Sería pratos grandes atrás, fontes, as fontes tamén grandes atrás, así nos extremos, e despois xa vas poñendo os pratos cara adiante. E deixar sempre como un oquillo para que corra auga. Un oquiño entre eles para que corra esa auga e se lava louzas e que fregue todo ben. Se non vai nos pasar o que ti decías ali ao principio na mesa, claro, hai que poñer outro lavado, non sae ben, gastamos máis enerxía. O que custa luz. Gastamos outra pastilla, claro, máis deterxente. Non. Despois, vale, vasos e copas. Os vasiños, outro, este onde pomos? Este poñémolo na bandexiña de riba, na parte de riba. Vale. Que, por certo, moitos lavalouzas agora mesmo xa traen como un dispositivo que moves e podes baixar unha postura. Quer dicir, se non eso non o teño na casa, Pois, mirad, ao millor, si trae unha patiña debaixo que ao millor móvela é como que lle baixas un escalón, como as... para que non choque. Claro, para que non choque, porque ao millor a ti venche colocado e non che cabe a copa así. Que boa idea. E de que ela miras e ao millor traes ali unha patiña que é verdad que o podes baixar como os rieles do forno. Sí. Podelo baixar un volumen e de que ela xa che caben as copiñas. Entón, isto van así, bueno, esta na parte de arriba hai máis espacio, máis oco, pero irían así colocadiñas, non? E caben perfectamente. E que facemos? Mirade, teño outro truquiño para cando colocamos as copas. Claro, son estas cristalerías boas que ao mellor conxuntar, aí nada que tocas poden cascar. Eu poño un pauliño... A mí rompeume algún vaso e copa de cristal no lavalouzas. No lavalouzas porque, bueno, se claro, con ese choque. Efectivamente. Eu entre elas, xa vos digo que a parrilla de riba é diferente a esta, que ten máis espazos por aquí, pero poñemos un pauliño destes de brocheta, así polo medio, entre eles, así deixámoslo, sabes, e xa se separan. O sea, conseguimos que non toque cristal con cristal, porque isto é o que vai pasar, que ao millor é cando rompen, sabes, se toca cristaliño con cristaliño. Entón colocamos o pau da brocheta, así entre vasos tamén, e sempre boca abaixo. O que vos decía antes, boca abaixo, porque despois, claro, se che queda así unha boca arriba, seguro que máis unha vez vos pasou que quedou con auga. Efectivamente. Claro, porque arriba tamén está outra das... E logo tens que volver a lavalo outra vez, ademais. Claro, bueno, que decíamos, tens que volver a poñelo para baixo e volver a lavalo. Que máis vos conto? Despois, se temos os tuppers, por exemplo, que ás veces pregúntanme, o tupper a calor do lavalouzas vaimos retorcer o plástico? Hoxe en día todos veñen preparados para que aguanten o lavalouzas perfectamente. Que pasa? Eu recomendo poñelos na parte de riba tamén, máis lonxe da resistencia de baixo, porque ao final o que cae por arriba é chorro de auga, nada máis, e abaixo hai máis forza. Entón, eu os tuppers poño sempre na parte de arriba, boca abaixo tamén, e as bandexiñas, pois así pegadas atrás, para que non molesten no resto. A tapa podería ir abaixo tamén sen problema, como un prato máis, sabes, aquí colocada, sen problema. Si, encaixámola e xa está. E o tupper, eso, boca abaixo, para que non se poña chuchurrío, nin ao mellor a calor, eso, o retorza, vaya. Pero, bueno, que veñen preparados sen problema. Pois fantástico todo, Isa. Ademais, xa saben, teñen aí o teléfono do termómetro, contenos, porque nos encanta, verdade, que a xente nos explique que tal lle vai os truquiños que nos conta Isa. Moi rápido, porque me teño que ir a Coruña, que temos unha última hora. Pois antes de fregalo, doulle con vinagre de limpeza. Eu carreguei o lavalouzas, e ora fago traca, poñolle así un pouquiño e boto a lavar. E o vinagre tamén lle dá ese puntiño extra de desinfección que me gusta. Que ben. Bueno, pois truquiño extra aquí que nos dá Isa.